O Tamagotchi, o clásico 290, é o produto estrela deste Nadal xunto co xogos de mesa. As xogueterías da Barbanza preparan os últimos encargos das súas majestades reais. Este ano volven os clásicos, os Tamagotchis, a mascota virtual favorita de hai máis de 20 anos, vendeuse como regalo estrela este Nadal. E para os máis pequenos, a casa de Gabi segue estando nos primeiros postos xunto coas Barbies. Pois este ano un xoguete estrella foi sobre unha muñequiña que sale en Netflix que se chama Gabi, unha casita, famosa casita Gabi e os Tamagotchis, xoguete <laughs> estrella, sí eh, Tamagotchi, que xa en Papá Noel xa agotou e eh, despois tamén unhas Barbies que veñen disfrazadas, Cuti Rebel tamén están moi solicitadas Esta tempada os videoxuegos fanse un canón para deixar paso aos xogos de mesa, un boom na actualidade tanto para público infantil como adulto. Entre os máis solicitados están os clásicos como La herencia de Tía Ágata ou El misterio de Pekín. Volveron outra vez uns xogos que xa había de antes, que se chama La herencia de Tía Ágata, que é unha especie de cluedo, pero máis faciliño para os peques, e outro que tamén tuvo moito éxito foi o de Los misterios de Pekín. E para xa despois para máis grandotes os seguimos cos clásicos trivial, eh, xogos de en relación con programas de tele, de preguntas, son os que máis éxito teñen sempre. Eh, Algúns xogos de mesa tamén, eh, a herencia de tía Ágata, por exemplo, ou eh, xogos moi clásicos como cocodrilo sacamoela. Mentres para os máis pequenos, Pois para o público máis pequeno, ainda que aos papás non lle gusta nada, son xogos que veñen relacionados con caca, porque teñen, bueno, hai un Johnny Cagoni, que é un chico que se salta dun retrete, hai, son así relacionados con eso. Eso, a verdad, que é un tema que aos nenos lle fai moita gracia, e iso témolo tamén casi todo agotado. E para o público mozo, o mundo lego é un dos máis elixidos xunto coa robótica. Tem moito lego en relación con Star Wars que o ano pasado sacaran a película esta nova do Mandalorian e é o que máis éxito está, está tendo e robótica tamén ten un tirón grande para nenos a partir de 12 e 15 anos. Sesa, o regalo que cesa, o importante é o detalle que haberá a noite dos oves debaixo do árbore.